Mira, sobre esta cuestión non nos chegou todavía a solicitude. A idea é, lóxicamente, levala a unha comisión levar unha proposta, non levar a proposta á comisión, senón que a comisión, pois eso, unha proposta aberta é o que se decide. Tería que ratificarse en pleno. Sí, en realidad, pues lo que proponíamos é acordarlo, como en agosto non hai que ratificar en pleno. Hai que ratificar en pleno. Como en agosto non vai haber pleno, imagino. Pero, a ver, na comisión previo ao pleno, a idea é, cando sea o momento, pues levar, lóxicamente, levar unha proposta, tratar de sacarla consensuada, claro. Entonces, si se quere presentar, presenta, si... Sí, propoño presentar. Vale, perfecto. Empezamos logo, boa tarde. Damos comenzo á sesión ordinaria do pleno do 11 de xullo do 2024. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión ordinaria do 13 de xuño do 2024. Algúna cuestión para a acta? Non. Pasamos a votar. Votamos a favor. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 2, aprobación do regulamento do réxime interior do punto de atención á infancia. Algúna cuestión? Non. Ya se terminou a comisión informativa. Votamos. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 3, modificación de créditos baixo a modalidade de suplemento de crédito. Bueno, o importe dos créditos suxeitos á incorporación é un montante total de 664.488 euros que se reparten entre tres obras que veñen do plan municipal do ano 22, que é a mellora da pista de Circes a Xunqueira, pavimentación interior en Mourelos e pavimentación do viario de Pena a Mourelos e outros. E despois un importe de 150.000 euros para o servizo de axuda no fogar. Alguna cuestión? Votamos. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 4, ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local do 4 de xullo do 24 relativo á adhesión á central de contratación da FEGAM. Algúna cuestión? Foi dictaminado tamén, non? No, isto non foi dictaminado outro día. Non. Isto se viña de atrás. Esta é a da FEGAM, non a da FEN. Non é da FEN. No, é a da FEGAM. Ben explicado aí que que o 8 de xullo, isto é polo tema de correos, para resumir. Vale, entonces o que fai a Central de Contratación da FEGAM é licita o servicio de correo dos concellos. Entón, claro, é para adherirse o precio moito máis barato e toda esa historia, non? Que pasa? Que poñendo como data límite o día 8 de xullo para o envío, conste que agora ampliaron ao 15, pero como o primeiro que habían mandado era o día 8 e non iba a haber pleno, eu dixenlle ao señor alcalde que o mellor era leválo á Xunta de Goberno Local porque, para que estuvera en plazo. Pero é pola cuestión do servicio de correos. De acordo? Ben, sí. De acordo. Votamos. Votos a favor? Sí. Apróbase por unanimidade. Punto 5, toma de razón da renuncia da concelleira Angélica Lamas Louzao como consecuencia, pois, declárase vacante ese posto e remítese a esta comunicación á Xunta Electoral Central para que designe a seguinte persoa candidata por parte do partido Movemento Veciñal de Touro, que é Emma Blanco Lois. Punto 6, toma de razón do expediente de responsabilidade patrimonial accidente en Foxás en Palme de Vilar
que é a sentencia 108/2024 do Xulgado Contencioso Administrativo número 1 da Coruña, relativa ao procedimento abreviado 289/2023. Sí, podes facer unha pregunta respecto desto? Sí, vou nos poñer... sí. Pensei que aquí vas pasar o seguinte. En síntese. Sí. Bueno, pola Procuradora Susana Sánchez Barreiro, en nome e representación de Reales Seguros e de don Manuel Ángel San Martín Fernández, interpúxose demanda frente á desestimación da reclamación de responsabilidade patrimonial presentada pola demandante por danos nun vehículo no 8 de setembro do 2019, solicitando que se dictase sentencia pola que se estimase esa demanda e se condenase ao Concello de Touro a abonar a Reale Seguros a cantidade de 6.023,65 euros e a don Manuel Ángel San Martín Fernández a cantidade de 300 euros, así como os intereses legais ata a data dos danos e as costas. Alega a demandada que o 28 de novembro de 2022, cando o vehículo da súa propiedade circulaba correctamente pola estrada de Fuxá San Pablo de Vilar, atopouse repentinamente cun árbore que obstaculizaba o tránsito na vía, sin chegar a poder realizar unha manobra evasiva e impactando contra este. Finalmente impactou contra unha valla do río. Neste caso, a administración demandada non prestou o servicio público de modo correcto e, bueno, o que di a demandante, e que non garantizou a circulación de vehículos a motor nas debidas condicións de seguridade, permitindo, di a demandante, a xeración dun risco notorio para as persoas e bens a causa da súa incuria no mantemento da rede viaria. Neste caso, pois apórtase que a reclamación por parte da parte amistosa do accidente, no que se indica que o vehículo asegurado choca contra unha árbore que estaba tirada no lado dun río, empotrándose contra a valla do río. Sin embargo, nin esta parte, nin das fotografías que se aportan, cabe deducir a responsabilidade municipal no sinistro, nin na parte se recolle, nin nas fotografías se aprecia que a árbore se encontrase na zona destinada ao tráfico rodado. Polo contrario, no acto da vista aportouse informe do técnico municipal no que se indica que no punto donde o río Baltar se cruza ca estrada municipal, as árbores se atopan fora do borde exterior da esplanada da calzada en zona de dominio público hidráulico. Procede, polo tanto, desestimar a demanda por falta de xustificación do nexo causal entre a actuación da administración e os danos por cuxo importe se reclama. Polo tanto, fállase que se desestímase parcialmente o recurso contencioso administrativo interposto en representación de Reales Seguros e de don Manuel Ángel San Martín frente á desestimación da reclamación de responsabilidade patrimonial presentada polos demandantes frente ao Concello de Touro. Todo elo sin imposición de costas. Alguna cuestión? É que apareceu unha, non sei se onde vin, é que estou pensando onde vin eu, que había unha factura dos bombeiros da túa, creo que era para cortar un árbol ou algo así. Pode ser o outro. Era este? Non, non ten nada que ver. Vale, por eso preguntaba. Non, ese en concreto unha factura por un servicio, sí, pero non ten nada que ver con isto. Punto 7, toma de razón dos decretos da alcaldía editados entre o 9 de xuño e o 7 de xullo do 24. Se teñen todos os decretos, non? Punto 8, moción do Grupo Municipal do BNG contra a reapertura da mina de Touro. Con a palabra o BNG. Vale, gracias. Bueno, vamos a ver, por desgracia volvemos outra vez a retomar esta loita, non? Cando nos enteramos que o 24 de xuño, creo, digamos, a Xunta de Goberno da Xunta de Galicia pois declara a mina de Touro, a explotación Cobre San Rafael, proxecto industrial estratégico, non? En
evidentemente estamos falando da mesma mina, do mesmo proxecto mineiro. É certo que non temos a documentación, é certo que non temos o estudio patrimonial no Saleu, pero non é menos certo que, escoitando as declaracións do presidente da Xunta e as propias declaracións da empresa, se fora un proxecto distinto xa non o diría. Evidentemente é un proxecto igual porque extraer cobre a ceo aberto, na mesma extensión, agora amplían ao polígono industrial, non sei que vai pasar con o polígono industrial, por certo, coa mesma forma de extracción, coa mesma forma de separación do cobre, coa mesma formación, lóxicamente, de drenaxe ácido de mina, que isto é inherente ao propio contido, digamos, do que é a rocha, e coa mesma balsa de esteres, e tira todo exactamente igual. Entón, é o mesmo proxecto que xa foi rexeitado pola propia Xunta tamén no ano 2020. E é moi curioso porque, claro, escoitando as declaracións da empresa, pois vou dicir que agora é un proxecto innovador. Agora chamase proxecto innovador Cobre San Rafael, que é un proxecto mellorado. Bueno, evidentemente non iban a decir que é un proxecto empeorado, eso estaremos claro. Pero é que iso mesmo xo dixeron cando presentaron no 2017, exactamente o mesmo. E eu recordo, por exemplo, as declaracións do señor Lavandeira, que era o director executivo, na chama en CEO, cando decía daquela que estaba garantizado o vertido cero, 100% asegurado. Estaba garantizado que non iba a haber filtracións. E xa daquela se utilizaban as mellores técnicas disponibles, que era unha minería que non tiña nada que ver coa minería antigua. É dicir, todo nos contaron toda unha retaíla de bondades que logo a Xunta desestimou. E entón, a pregunta é se daquela era o mellor proxecto que había e a Xunta desestimou no ano 2020 unha declaración de impacto negativa, non. Como podemos agora pensar que vai ser un proxecto mellor que xa era mellor co que decían que xa daquela era o mellor, sempre é o mellor, non? Evidentemente non é. Entón, que cambiou respecto daquela? Só cambiou unha cousa, que a Xunta decidiu declaralo proxecto industrial estratégico, só cambiou eso. O proxecto mineiro é exactamente igual. E, de feito, na propia empresa seguiu mantendo, a empresa presentou un dossier na Xunta, se fai unha temporada, e o propio funcionario da Xunta, recoñecido por eles, evidentemente a información que non saiu da luz pública, recoñeceron que era exactamente o mesmo proxecto mineiro. E entón, se é o mesmo proxecto mineiro, é un fraude volver outra vez a tramitar o mesmo proxecto mineiro pola mesma Xunta que denegou este proxecto mineiro. Que significa declarar o proxecto industrial estratégico? Bueno, pois todos sabemos, non? Significa que os trámites se agilizan, significa que os plazos se acortan, significa que todo é poñerlle unha alfombra vermella á empresa para que o que antes non foi capaz de facer, agora se o faga por esta vía, non pola porta, como quen di, pola porta de atrás. Dende logo, o proxecto industrial nin é industrial nin é estratégico. Por lo menos para o Concello de Toro estratégico non é para este Concello. Será estratégico para a empresa. Para a empresa non o discutimos, pero para o Concello non é. Entón, nos consideramos que este proxecto é o mesmo proxecto. Si é certo que lle dan un tinte de decir que non, agora van a facer unha novedade porque van a poñer placas solares, que evidentemente pregunto o que terá que ver eso co proxecto mineiro. E, por certo, sigue habendo unha línea de alta tensión exactamente igual. E van a facer tamén unha planta de tratamento de purins, que pregunto o que terá que ver eso con unha mellora do proxecto mineiro. Ningún, evidentemente. E logo falan tamén de que sí que vai haber os estériles máis sólidos, pero non cambian absolutamente para nada. Por eso, dende o UNG pensamos que é un auténtico fraude isto, porque a Xunta declarou este proxecto con unha declaración de impacto negativa polos efectos sobre a auga, polos efectos que poderia ter na zona de especial, digamos, de conservación da rede Natura, no sistema fluvial Ulladeza, en todas as afeccións que vai ter nas augas subterráneas, nas augas superficiais, a afección ao río Ulla e, por suposto, logo despois, río abaixo e na Ría da Arousa, e, por tanto, volver a tramitar exactamente o mesmo proxecto, o mesmo nome, todo exactamente igual, pois é unha fraude, decir, utilizar recursos da Xunta de unha maneira fraudulenta e non entendemos para nada que se poida declarar industrial e estratégico o mesmo proxecto que foi pola mesma administración que o tumbou fai 4 anos. Entón, nós o que solicitamos son dúas cousas. A primeira é que o Concello de Toro se opoña a declarar o proxecto industrial estratégico e que presente recurso contra esta declaración. Nós sabemos que o proxecto industrial estratégico requiere de moito menos trámites, como decía, pero, por exemplo, creemos, que me aclare logo o alcalde, que hai unha parte desa tramitación que non se fixo correctamente, ou, repito, o alcalde me poderá corrixir, que é solicitar ao Concello, a empresa non, a Xunta, unha empresa, porque a empresa se solicitou no seu momento, porque a Xunta teria que solicitar ao Concello que declarara a compatibilidade urbanística deste proxecto coa normativa urbanística en vigor do Concello, e logo o Concello tiña 15 días para contestarlle.
Se isto non o fixo, aí xa é unha razón clara no que é no procedimento, nem sequera é capaz de facer o procedimento. Nós non sabemos se isto fixo ou non, se realmente non o fixo, hai unha razón de peso xa para recurrirlo. Ainda así, nós, como BNG, consideramos que hai razóns tamén para recurrirlo porque, repito, non é un proxecto estratégico para todo. É para a empresa, pero para nada para todo. Pensamos que o que fai a empresa é, neste caso a Xunta, é poñer o lucro dunha empresa por diante do que é o interés de todo o Concello, do que é a defensa do medio ambiente, do que é, digamos, a defensa do río Ulla e de todos os ríos e de todas as augas, e a defensa tamén do que é o noso medio de vida deste Concello dende fai moitos anos. Entón, a segunda parte, precisamente a segunda proposta, vai que o Concello todo rexeita a reapertura desta explotación mineira por todos os efectos graves que causou, que sabemos que causou desde os anos 70 hasta hoxe, que sigue causando, e que isto non virá máis que a agravar todo o que levamos padecido. E non vai atraer ningún beneficio para esta comarca, porque estas empresas, isto é o que se chama, agora está de moda chamarlles, como é, territorios de sacrificio, creo, non? Bueno, a mí non me disgusta, está ben, eu creo que está acertado, pero se calhar unha palabra máis dura, pero máis axeitada sería se calhar chamarlle unha forma de colonialismo, é dicir, chegar aquí para un recurso, extraelo e deixarnos todos os efectos negativos. E remato, pero eu creo que non debemos deixarnos levar por canto de serea, que claro, ven unha empresa e nos ven a decir e a bendicir todas as bondades, porque evidentemente a empresa ven a facer negocio. Non veño para desenvolver este concepto, eso é o que todo o mundo ten claro. E, aínda que sea un mineral estratégico, pero non é estratégico para todo, aquí non se vai a desarrollar ningún proceso industrial. Isto vai ser un mineral que vai ser exportado. Por lo tanto, non sei onde están, digamos, onde está o desarrollo do tecido industrial ou a consolidación aquí, cando aquí non se vai a facer absolutamente ninguna transformación. Coller o cobre e exportalo. Por todas esas razóns é polas que nós presentamos esta moción e esperamos, pois, claro, poida seguir adiante. Sí, bueno, por parte do momento veciñal votamos a favor da moción, un pouco por sintetizar, a declaración de proxecto industrial estratégico é unha decisión estritamente política, non é unha decisión técnica, é unha decisión estritamente política do órgano de goberno da Xunta de Galicia. Desde o momento veciñal consideramos que esa decisión política é unha decisión política desafortunada e negativa para o Concello de Touro por varios aspectos. Un deles importante, que é a consecuencia que lamina as competencias que sobre este proxecto ten o propio Concello. E, polo tanto, lamina a posibilidade de defensa dos intereses xerais da veciñanza frente a estas actuacións e debilita a posibilidade de reclamación das afeccións tamén sobre o medio e sobre as infraestructuras municipais que se ven afectadas polo proxecto. Por lo tanto, desde ese aspecto é claramente negativo. E, por outra parte, a declaración de proxecto industrial estratégico o que si abre a porta á empresa a recibir subvencións públicas. Co cal, isto que en algún momento se vendía como ou se presentaba como unha oportunidade de que investidores estranxeiros, neste caso, viñesen aquí con diñeiro, pois agora xa se ve moi matizada, porque resulta que unha parte importante, non sabemos cal, porque non aclara, non ven recollido na memoria económica, pero estamos seguros de que unha parte importante deses investimentos que decía, pois sería diñeiro público, o cal, diñeiro público que se detrae de outros servicios. Por outra parte, chama a atención tamén o momento en que se
aproba este proxecto, en canto que contextualizámonos nun proxecto que ten unha declaración de impacto ambiental negativa que foi recorrida pola empresa no contencioso administrativo, polo tanto, é unha cuestión que está xudicializada e que o órgano político da Xunta pois faga esta aprobación sobre unha cuestión xudicializada, pois non sei se o que pretende é exercer poder sobre o poder político sobre un órgano judicial, tal sería gravísimo, pero, bueno, en todo caso, eso, consideramos claramente que é unha decisión desafortunada e negativa para o Concello. Sí, a pregunta esta que te facía. Sí, respecto a... Vale, aproveito a aclarar esa cuestión. Eu non sei se esa cuestión ven a raíz dunha nota de prensa. Non, ben, porque esa cuestión é unha cuestión porque cando miras a lei o decreto 1 2015, os textos refundidos onde aparece o proxecto industrial estratégico no artigo 79 do procedimento, ben, que teño que comunicar ao Concello. É unha pregunta que faz. Se eso se comunica, se a Xunta solicitou ao Concello a declaración de compatibilidade urbanística e remitiu a información que ten que remitir según este artigo. Non era algo que estaba aquí no argumentario. E se o Concello, se lle chegou, e de chegarlles o Concello contestou, e en que términos contestou? Sí, a ver, vamos a ver. Falo desa nota de prensa porque constame, creo que nun artigo, creo que nun medio que é Salto Galicia. En concreto, ponse en cuestión se se cumpriu por parte do Consello da Xunta esas prescripcións legais ou non. Descoñezo os términos e o cumprimento da lei nese extremo. O que si recibiu o Concello foi, efectivamente, unha petición de informe de compatibilidade urbanística. Por parte, quen a solicitaba? Solicita a Xunta, solicitou ao Concello o pertinente informe de compatibilidade urbanística. Con data? Pois o informe foi emitido xuño, que a asignatura digital non ten xuño do 24. A data concreta... non me pasa. Pero sí, efectivamente, solicitou e o Concello emitiu o pertinente informe de compatibilidade urbanística que, pois, bueno, aproveitando así, sintetizando, pois o ámbito sobre o cal se solicita informe acada unha superficie de 812 hectáreas que dentro dese ámbito, dentro do Concello, as 812 hectáreas son o ámbito total, non son todas no Concello de Touro. O ámbito no Concello de Touro pois afectaría, sería solo urbano, solo urbanizable, solo rústico de protección ordinaria, solo rústico de protección agropecuaria, solo rústico de protección de augas e solo rústico de protección de infraestructuras. E o informe, que é un informe puramente técnico elaborado polos servicios urbanísticos municipais respecto á compatibilidade urbanística, pois di o seguinte: que no solo urbano os usos permitidos están recollidos no documento 2 do tomo 1 do texto refundido do proxecto sectorial do Parque Empresarial de Touro, entre eles non se atopa o mineiro. No solo urbanizable, o uso principal é o compatible do solo urbanizable S02 está indicado na ficha S02 a R05 do Pexón, entre eles non se atopa o mineiro. Segundo a documentación achegada, non se levarán a cabo actividades de explotación mineira nestes terreos, nos urbanos, estamos a falar. Con respecto ao solo rústico, os usos compatibles están indicados no artigo 35 da Lei do Solo de Galicia, entre eles atópanse as actividades e instalacións comprendidas no ámbito da legislación mineira, incluídos os establecementos de beneficio. Compre ter en conta que as actuacións plantexadas no proxecto localízanse en gran parte sobre parcelas clasificadas como solo rústico de especial protección agropecuaria que foron sometidas a un proceso de concentración parcelaria. Ditas actuacións non se consideran compatibles cos fins da concentración parcelaria. Non obstante, estáse o disposto pola Consellería do Medio Rural en materia de solo rústico de especial protección agropecuaria.
Por outra banda, a compatibilidade da actuación coa clasificación do solo dependerá tamén dos informes que ao respecto deben emitir a Consellería de Cultura ao respecto da protección dos bens con interese cultural, a entidade pública empresarial Aguas de Galicia ao respecto do dominio público hidráulico, a zona de policía de Canles e os organismos competentes no solo rústico de protección de infraestructuras. Sí, se acabou. No, respecto, porque no novo proxecto, por as declaracións, falan de que se amplía 812 porque incluye o anterior depósito de esteres. Iso foi a declaración que fixeron. E iso é onde está o polígono industrial de todo. Creo que o Concello como tal ten aí un argumento para digamos, de peso, decir, que vai pasar co polígono industrial, co polígono empresarial, que só temos unha empresa, pero temos unha empresa, e supónse que será para crear máis empresas. É dicir, non entendemos moi ben por que agora a empresa Cova San Rafael que amplía a esa extensión. Non acabamos de entender moi ben. Entón, digo, como argumento para o Concello. Sí, coincidimos en que é unha decisión negativa. Claro. Ben, pues nada, sacamos ben. Ten a palabra o PP. Decía o BNG que, desgraciadamente, eu atrevíame a decir que, afortunadamente, vamos a presentar o proxecto de explotación minera. A ver, aquí perdemos de vista, bueno, a parte de que a Xunta, o Consello da Xunta, aproba a declaración de proxecto industrial estratégico porque cumpre os requisitos que están establecidos na normativa, máis de 25 millóns de euros de inversión, máis de 100 empleos directos, son requisitos mínimos. Entón, si cumpre a normativa, a decisión é unha decisión política, pero conforme a normativa vixente para a declaración de proxectos industriales estratégicos. E bueno, neste tema deste proxecto mineiro, a veces olvidamos, que para nós é o máis importante, olvidamos sobre onde se vai executar o proxecto industrial. Porque, claro, este proxecto mineiro non estamos falando de uns terrenos virxes que estuveran dedicados a tema forestal ou agrario e tal. Aí partimos dunha situación que temos da anterior explotación minera, e non só da anterior explotación minera, sino de actuacións posteriores dun terreno tremendamente deteriorado e con efectos de contaminación sobre os cursos de agua que todos conocemos. Entón, para nós, unha das causas fundamentales para apoiar este proxecto, aparte do que é o tema de empleo, creación de riqueza, etc., é que a única posibilidade, a única alternativa real que hai para solucionar o tema da contaminación dos actuales terrenos é que un proxecto destos se acometa a inversión necesaria para restaurar, minimizar ou incluso suprimir esa contaminación. Nadie vai a poñer un duro en restaurar os antigos terrenos da mina se non hai unha expectativa de beneficio. Entón, é fundamental que partamos de aí. Temos unha situación de contaminación que leva un montón de anos e seguirá, se o proxecto non vai adiante, seguirá aí quasi eternamente, e a única maneira de enfrentar unhas medidas de restauración é incluílas dentro dun proxecto global que contemple eso e, bueno, o día de mañán, cando se cerra a explotación, pois tamén unhas garantías, por exemplo, ese depósito de esterios que vai a quedar aí, pois, cos seguros e cos avales e con todo o necesario para evitar o que se fixo na anterior vez que non se debía haber feito. Que o depósito de esterios foi removido, e iso acarrea unha serie de escorrerías das aguas de chuvia e todo iso. Este novo proxecto contempla, entre outras medidas, precisamente esas medidas, no tema dos terraplenes, cambio de terraplenes, canal perimetral, entón, balsas de decantación no sistema, e é a única maneira real que hai de enfrontar ese problema, salvo que alguén teña unha alternativa mellor. Porque nadie vai a poñer os cartos que fai falta para volver á situación anterior, salvo que haxa unha expectativa de beneficio. Oye, invirtes algo para sacar algo. Eso, aparte da creación da riqueza que supón para a comarca, non estamos, por supuesto, de acordo. A ver, os que temos unha certa edad e recordamos a anterior explotación minera, e non se pode negar que supuxo unha fonte de riqueza para o Concello, para os veciños do Concello, para unha gran parte dos veciños do Concello, a parte do Concello do Pino e da comarca e todo eso. Oye, que efectivamente tuvo unhas consecuencias a nivel ambientales indeseables, pero precisamente por eso, e para tratar, entre outras cosas, de paliar esos efectos que ten
esos pasivos que lle chaman eles aí da anterior explotación, pois para nós pensamos que é un dos medidas importantes para apoiar este proxecto. Benega. Bueno, vamos a ver, moi rapidamente, porque por desgracia seguramente, afortunadamente para o PP, por desgracia para o BNG, seguramente este tema pues, volverá aquí a este pleno, ¿no? Pero, a ver, creo que hai algumas cousas que de todas formas non debemos confundir, a xente. A primeira é, cando falabas agora de que este é un proxecto que fala de taluz, iso todo, primeiro, non coñezo, pues, nin eu nin ninguén, porque non sei, pero a empresa non dixo que iba a ser, non iba a facer a base de estériles, con casi, creo que eran 80 metros de alto e 1,6 metros a 200 metros da casa máis cercana en Arinteiro, non dixo que non o iban a facer. E despois, como se pode decir que afecta a terreos que non son terrenos vírgenes? Hai parte do terreno que son terrenos agrícolas e forestais. Preguntei a xente de Arinteiro se é verdade ou non. Por certo, unha zona onde hai unha gran cantidad de captación de augas para o Concello. A ver que vai pasar, porque a parte da auga que utiliza, que vai necesitar este proceso, como se sabe, ademais de captar auga que usamos todos, vamos a ter un problema aí de, digamos, de conflitos de intereses en canto a auga, vai a eliminar unha gran cantidade de captacións de auga dos cales suministra o Concello de Touro. Saca a auga por un lado e por outro lado elimina captacións. E iso é real, e iso é conoceu unha empresa no seu momento, daquela falaba de que había un acordo con o Concello que non era tal. Entón, por tanto, iso hai que reconocer, non se pode decir a xente que vamos a volver nas mismas cortas exactamente o mesmo, non. En algunhas, sí, por certo. En algunhas que, teóricamente, según a empresa, están restauradas. O sea, que non estaban a produto dun paripé, porque as mesmas cortas que teóricamente están restauradas, vais a volver outra vez a facer o mesmo. E logo, de respecto a outra consideración que fixo aquí o PP, que fixeron eles tamén, que se fixo sempre, desde o ano 2017, é que é a única maneira que veña unha mina, é a única maneira de restaurar os efectos dunha mina. Bueno, pero isto, claro, unha cousa bastante curiosa, non? Claro, como podemos restaurar os efectos, como podemos eliminar os efectos dunha mina? Con outra mina, home. A ver, si, xa sei que isto que causa moito malestar, porque parece, non, esta é distinta. Pero en que distinta? Porque unha mina a ceo aberto é unha mina a ceo aberto, necesita mover millóns de toneladas. Todos sabemos como son, que tipo de mineral hai aquí, que en contacto coa atmósfera e coa auga automáticamente solta de drenaxe de ácido. Sabían xa os romanos, é dicir, eso saben eles tamén. E todo o que se nos promete é que vai quedar todo impermeabilizado. Pero vamos a ver, como se poden impermeabilizar millóns de toneladas? Eso é imposible, eso saben, xa daquela. E a xunta dixo que non, iban a facer exactamente o mesmo. O único que fixo a xunta foi, efectivamente, poñer unha forma vermelha. Diz, cumplo os requisitos, claro, porque o primeiro poño os requisitos e logo, pois claro que os cumplo. E respecto á restauración, claro, non pode ser unha empresa vir e dicir, non, eu se queredes que restaure, necesito ter beneficio. Non, pero aquí, perdón, é propietario nos terreos, usted leva unha actividade nesa mina fai moitos anos, vostede terá que asumir a parte negativa. Non querrá de que sea a parte negativa sea socializada e a parte positiva, os beneficios, sean privatizados. Entón, non, a única maneira é que veña unha. Por certo, isto dicíasenos da outra vez, tamén se nos dixo agora que xa estaba solucionado, porque o río Portapego está moito mellor, eu creo que é unha triste burla. Claro que está mellor, porque cambiaron a auga do río Portapego por río Pucheiras. Hombre, por favor. Claro, saca a auga do río, claro que a descontamina. Como dicía Bush, non? Se non queremos incendios, cortamos os aguas. Non queremos descontaminar, non pasa nada, mandámoslo todo para outro río. Porque pasaron para unha balsa que filtra. Tan a filtración, ni siquiera, ainda que pasara pola planta de tratamento previamente filtrada. Os que conocen a zona saben moi ben, que esa balsa filtra e filtra moito. Hombre, eu creo que eso é de verdade. E logo, para rematar, a ver, terrenos, hai parte de terrenos vírgenes, pero unha gran parte, digo, terrenos que foron minas, unha parte de terrenos forestais, unha parte de terreno agrícola, e todo está habitado. E non podemos compararlo con outras minas que están en outras zonas. É dicir, estamos falando de aldeas, de poboación que vive pegada a unha explotación mina, e tampouco pretendamos pensar que isto vai a ser a gran panacea para Touro. A forma de traballar non ten nada que ver, a cantidad de postos de traballo non ten nada que ver con aquela. Aquí, en todos os concellos que teñen este tipo de actividades mineras ou outras moi semellantes, todos perden poboación. E se algún problema ten Touro, non é un problema precisamente de falta de traballo, é un problema de falta de poboación. E a mina non vai ter poboación que se vai a estar aquí, eso sabémoslo todos. Por que? Porque eso é moi fácil. Mira os datos que pasan en Andalucía, que pasou en Asturias, nas concas mineiras, que están abertas, e mirade o que pasa ca poboación en todos os concellos, en todos os casos. Non, por desgracia, non é un futuro para todo o mundo. Non é.
Que turno de réplica sobre un turno de Vamos a ver, existía a portavoz do BNG en que se trata exactamente do mesmo proyecto. Vamos a ver, por unha simple cuestión de economía. Non tendría lógica ninguna que a empresa volverá a presentar un proyecto que non superou a declaración de impacto ambiental. Non, é antieconómico facer eso. Non quero interrumpir, sabes por qué? Porque a Xunta primeiro que fixo foi que cambiou a legislación e agora se me adapta. Bueno, claro, é un proxecto totalmente distinto, é un proxecto diferente, e entonces o que decimos, efectivamente, non todos os terrenos son, hai unha parte de terrenos vixes, pero sabemos que o grueso da explotación vais son os terrenos xa afectados pola anterior explotación. Repítome, pero é que é certo, efectivamente, non debería de haber quedado eso na situación que quedou, pero levamos 40 anos, desde o 86 que cerrou a mina, e non se fixo nada por recuperar, por mellorar, por rehabilitar e restaurar todo eso. Entón, a única posibilidade real, e acollámonos é unha inversión grande que contemple que leve unha pequena parte de restauración en comparación co total, co montante de inversión. Entón, eso é incuestionable, non hai alternativa. Que despois farase a rehabilitación ao 100% ou 90%, non sei cal será exactamente o resultado final, pero que está claro que se non é dentro dun proxecto deste calibre, é materialmente imposible que nadie acomete eso. Nin o dueño dos terrenos, nin a administración, nadie vai facer eso. Eso por un lado. O da creación da riqueza ou da pérdida de población. A ver, os ayuntamentos rurales, por desgracia, e o noso en particular, está perdendo a población a un ritmo elevado. Seguramente que esta non é a solución da pérdida da población, pero sí contribuirá durante un tempo, polo menos, a fixar unha parte da población. Se hai postos de traballo, pois fixarás durante un tempo, polo menos, a pérdida será menor. Entón, eu creo que o tema da creación de riqueza, para mí non admite discusión. E o único que hai que decir son os costes ambientales. E eu entendo que en este caso tamén realmente é máis beneficiosa que perjudicial polo tema da situación na que partimos. Non podemos evitar a situación da que partimos. O proxecto contempla varias medidas de restauración, algúns cambios, e entendemos que a vista de cando presenta, porque todavía non o conocemos, pero que te decías, volverá aquí seguramente ao pleno, e discutiremos punto por punto cada unha das medidas que se contemplan, medidas correctoras e todo eso. E despois, se temos a suerte de que o proxecto se aprobe, vendrá tamén unha parte moi importante para o Concello, que será controlar a súa execución. Controlar que se execute conforme ao proxecto. Dicíamos os nosos vellos din que os papeles teñen mal do que lle poñen. Entón, en ese terreno, partimos do supuesto que si se pon o que se vai a facer, pero hai que comprobar que efectivamente se fa. Entón, por ese motivo, nos estamos en contra desta moción presentada por BNG, nos dous sentidos, nos dous aspectos, en canto a declaración de proxecto industrial estratégico, en canto a oposición á reapertura da mina. Por matizar casi por alusións do PP, porque fala de que o Concello é quen ten que controlar a correcta execución dun proxecto mineiro deste calibre. Vale. E iso, ao mesmo tempo que, como decía, se laminan as competencias do Concello na súa tramitación, porque iso é o que produce a declaración de proxecto industrial estratégico. Co cal, bueno, a incoherencia é mayúscula. Por un lado, quítanse as competencias durante a tramitación e logo, sin medios nin recursos, non tendo competencia prácticamente máis alá que no ámbito urbanístico, pídeselle que sexa o Concello quen controle a... Terá que axudar a controlar cada un dentro das súas competencias. Si pode non interrumpir, é que yo agradece. Non hai problema. Vale, gracias. Efectivamente, fala de investimento que, claro, a beira do PIB, pois claro, vai ser tamén investimento público. O BNG, o último turno, se quere concretar, votamos. É que volver a reafirmarme no que se dixe, non? É dicir, efectivamente, que se diga agora que, é dicir, fiar a que para regenerar a mina anterior ten que vir unha nova mina, iso non deixa de ser unha chantaxe. É dicir, queredes que rehabilitemos o anterior? Pois tedes que deixarnos abrir unha nova. Eu creo que iso, digamos, non é de recibo. E logo despois,
xa vimos o que pasou, xa vimos como son digamos, como é a labor de control e de fiscalización da Xunta de Galicia, que é a que ten as competencias e a capacidade, sabimos como fixo toda esta hora, non? Como se fixo nestes últimos 40 anos sobre o problema da contaminación da mina, engadido logo despois polo problema dos fenosolos. Sabimos cal é a forma en que esta administración que temos, leva a cabo esa labor de control. Xa vimos, entón, xa nos podemos imaginar como vai a ser a que vai a levar a posteriori con esta mesma administración, porque, por desgracia, temos uns antecedentes en unha historia que, por desgracia, nos dan a razón, por desgracia. Estaríamos con un número. Un último comentario. Sencillito. A ver, En rogos. Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada a moción con 3 votos a favor, 1 abstención e 5 votos en contra. Presenta o PP unha moción por vía de urxencia. Justifique a urxencia. Ten a palabra para motivar a urxencia. Perfectamente. Vamos a ver. Proponemos esta moción para aprobar os festivos de carácter local do próximo ano 2025, porque en este ano 2024 hubo unha serie de... non lle chamemos error, pero bueno, si hubo algo que por parte do Concello non se fixo unha proposta de festivos locales. Como consecuencia disso, a Xunta mantuvo os festivos do ano anterior e iso levou a que se suprimira como festivo local o San Xoán, o día 24 de xuño, que é a festa tradicionalmente como festivo local aquí en Touro xunto co luns de Pascua. Entonces, dado que en agosto non vamos a ter pleno e que a Xunta xa aprobou o seu calendario laboral e que pronto pedirá a proposta do Concello, pois propoñemos, basicamente, o que queremos é volver a recuperar o San Xoán como festivo local e manter o lunes de Pascua, por supuesto. E entendemos a urxencia por ese motivo, porque hasta setembro non volveríamos a vernos nun pleno, que habría que volver a ratificar, etc. Vale, votamos a urxencia, votos a favor? Aprobase por unanimidade. Queres poñer algo máis da moción? No, basicamente eso, que o feito de non haber feito a proposta, xa outro día o alcalde nos contestou aquí a motivación polo que non se había feito a proposta, unha serie de errores ou malentendidos encadenados, e entonces o levo nos. Entón, tenemos isto simplemente para recuperar os festivos tradicionales de aquí do municipio de Touro. Entón, nada máis que eso. Bueno, por parte do Goberno, prefere que esta cuestión fose debatida nunha comisión informativa previo ao pleno, que é como se acordan estes asuntos, pero, bueno, si non temos maior interés en un festivo ou outro máis que en chegar a un consenso e nada máis. Por tanto, a vocación en principio era pois eso, levala a unha comisión onde se debata e traer ao pleno unha proposta de consenso, sin máis. Benega? Sí, non estamos de acordo con esos días, quero dicir que nos parecen os días do 24 de xuño aquí, digamos, por tradición sempre foi, mas o luns de Pascua, e parece que non son máis arcaídos, claro que estamos de acordo. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 9, rogos e preguntas. Ten turno de rogos e preguntas o PP. Bueno, vamos a ver. Vemos comprobando que se están completando algunhas das obras que faltaban na pista de Circes a Xunqueira e na pavimentación interior en Moureiros. E preguntamos se a alcaldía xa ten un informe da dirección de obra que había solicitado. E no seu caso, cales son as conclusións dese informe? Segunda pregunta. As tres seguintes preguntas están basicamente relacionadas, así que para rápido. A primeira, no pleno do 20 de setembro do pasado ano, acordouse por unanimidade aumentar a subvención para as festas patronais das parroquias a 600 euros.
Sin embargo, o señor alcalde manifestou outro día a presidenta da Asociación das nosas parroquias que só se iban a abonar 300 euros. Cal é o motivo desa afirmación? Seguinte pregunta. No pleno de 19 de outubro do pasado ano, acordouse tamén aquí no pleno por unanimidade instalar un ascensor na Casa do Concello. Pregunto que trámites se fixeron para executar ese acordo. E a última pregunta, no pleno do 8 de abril, acordouse tamén mellorar a seguridade vial na pista que ven danteada a Santana. Preguntamos tamén se se fixou algún trámite para levar a cabo ese acordo. Eso é todo? Sí. Sí, vale. A primeira pregunta non se recibiu informe e constame que foi novamente requerido vía correo electrónico. Respecto á subvención das festas, o alcalde o que fai é cumplir a lei, que é executar o orzamento, é cumplir o orzamento. E as bases de execución do orzamento en vigor pois establecen unha subvención de 300 euros para cada festa. Efectivamente, coincidimos en que esta cuantía, ou a invocación de que esta cuantía se incremente, pero estamos a expensas de que se aprobe un novo orzamento ou traer unha modificación desa cláusula das bases de execución do orzamento. Por lo tanto, estamos á espera de recollelas no novo orzamento. Por lo tanto, o que fai o alcalde non é caprichosamente decidir si a cuantía que se lle concede a cada parroquia, senón única e exclusivamente cumplir co orzamento e que lle permite o orzamento. Respecto ás obras do ascensor, pois temos solicitada unha subvención para acondicionamento dos espacios na planta semisótano do Concello, que vai condicionar que está contemplado aí o espacio destinado ao ascensor e que, por lo tanto, estamos á espera da execución desas obras. Respecto ao punto 4, manifestamos naquele momento e seguimos estando de acordo que a mellora da seguridade viaria da carretera da Anteada da Santalla, pero evidentemente é unha obra que excede da capacidade orzamentaria do Concello neste momento, co cal temos que incluíla, como falamos naquele momento, nun futuro plan no cal efectivamente poidamos ensanchala, ben concesión de terrenos ou ben se hai que chegar a acordos de compra. Porque, entendemos que a problemática é a capacidade, o ancho da vía, que non consideramos solución, como manifestamos naquele momento, o de en algún treito botar formigón nunha cuneta. Consideramos que non soluciona a problemática. Torno de Rosa preguntas para o BNG. Vale. A primeira é unha pregunta pendente que como non puderon asistir ao pleno do mes anterior. Sí, certo. Vas-me contestar agora? Sí. Sí, é relativa a orden de subvencións para cuestións lingüísticas que, dentro dos aspectos que nese momento víamos interesantes para o Concello, sería, lóxicamente, a creación dun servicio lingüístico. Hai que empezar por dicir que estas bases efectivamente non están pensadas para concellos como a Touro, no sentido de que concellos pequenos e que non estean adheridos á rede de dinamización lingüística por puntuación, basicamente quedámonos fora. Mas había para creación. Perdón? Había para creación, unha das bases. Creación, non, estou falando da creación. Entón, perderonse 20.000 euros. Non se perderon 20.000 euros. As subvencións hai que ter capacidade de executalas. Explícome.
A creación dun servicio de normalización lingüística como dotarse de personal que dispoña de un espacio físico e dunhos recursos materiais, pois hai que ter ese espacio físico e eses recursos materiais. E a infraestructura, nese sentido, que ten o Concello é de precaria para arriba. De feito, estamos tratando de facer unha serie de remodelacións e estamos investindo recursos en diñeiro en recursos informáticos precisamente polas carencias que hai, donde temos personal que comparte equipos informáticos precarios e comparte despachos precarios. Por lo tanto, non se solicitaron ese tipo de esa subvención en concreto, pois pola incapacidade para executala e aproveitala en debida forma. Non se trata de pedir subvencións por pedir. E o que sí, pois lógicamente poñemos os deberes de cara a buscar o xeito de incorporarnos de maneira que podamos obter unha maior valoración, tendo en conta que a dificultade dos concellos de pouca poboación, polas características de valoración, polos criterios de valoración, as dificultades para acceder. Bueno, non sei cal é a relación que hai entre non pedir unha subvención para crear un servicio de normalización lingüística, podendo dotala dun posto de traballo, con que temos unha rede informática que está obsoleta. Temos máis que unha rede informática, temos espacios físicos. Pero, pode facer a lectura sesgada que queira. E as preguntas non teñen debate, pero... Portanto, seguinte pregunta. Bueno, vamos a ver, se respecto das contas bancarias, o BNG pedirá que nun pleno rogo que se lle pasara os contratos que se abrira co Banco Sabadell, e tamén ao mesmo tempo que o contrato que hai con a banca para ver cales eran as condicións. Logo fixo unha solicitud a través da sede electrónica, concretamente o día 13 de xuño, e non se lle contestou, nin se lle mandou, por suposto, ningún tipo de información, nin os contratos, nin copias, nin se lles dou audiencia, nin nada. Entón a pregunta é por que non se remitiu os contratos, nin por que non se contestou a esta solicitud. Só cabe pedir disculpas e facer chegar a maior brevedade posible. Eu agradezco, de verdade. Xa sei que as preguntas non teñen réplicas así, chámame a orde, non me importa. Pero é que non sei cantas veces vai que pido cousas e se me contesta foi un error, se me mandar. Vale, acepto. Vale. Ben, vais a me mandar. Sí, si pode ser mañán, mañán. Non se trata de ser mañán. Sí. Vale. E máis. Farei a consulta pertinente para ver se se pode facer pública. Farei a consulta pertinente para ver se se pode facer pública. Que toda a veciñanza, si pode, pois debe ter dereito ás condicións na saber onde o Concello, que son cartos públicos, son cartos da veciñanza, pois saber onde os ten e en que condicións. Agora xa sabe os saldos, hasta fai nada non o sabía, ahora xa o sabe, e é razonable que saiba as condicións. Seguinte pregunta. Os cartos non son seus, Está ben que me diga que unha gran xestión deste Concello é que os concelleiros e as concelleiras saben cal é o saldo. Non, os concelleiros non. Pero os concelleiros e concelleiras, ben, igual. Os concelleiros e concelleiras sabemos cal é a remanente de tesorería porque é unha cosa que se chama conta xeral que hai que aprobar no pleno. Sencillo. Ese mérito non ten que ser só das concelleiras e concelleiros. Ese mérito ten que ser un dereito da veciñanza. Farei a consulta pertinente non para facer chegar a vostede o contrato, senón para facelo público, para que o sepa toda a veciñanza. Entón deberá un favor a veciñanza. Non, sí, perfecto. Alégrome. Ben, outra pregunta. Para cando, máis fácil, ou máis difícil, porque xa fixemos unha vez, hai algunha obra de, creo que ven do posto de 2021 que está sin executar, concretamente en Presbiriños, unha que vai de Inso a C240, que non sale directamente de Inso, senón que sale por a parte de atrás, digamos. Para cando se vai? Sobre esta obra xa preguntei no marzo, e falouse daquela de, non sei, non me acordo se era de, había que falar con dirección de obra, non sei cal foi a pregunta é para cando? Responde? Sí. Vale. Exactamente igual pasa co cruceiro de Cabo, porque realmente é que non souber unha obra patrimonial tirada,
fai anos. Tamén trouxen aquí unha moción en febreiro que se aprobou para reconstruíla, para repoñela. Pregunta se fixo algún tipo de trámite, alguna xestión e como está. Siguiente, a ver, según aparece nas facturas que se nos remitiron, hai unha factura de 10.454,40 euros pagadas por 4 meses de asesoría xurídica. A pregunta é a que responde, o sea, sale a máis de 2.700 euros mes de asesoría xurídica, a que responde esta cuantía, non? Cal é a razón? Non vai contestar. Ben, siguiente, a ver, esta é un pouco máis complicada, porque hai algunha explicación, ou ten o goberno algunha explicación por que quedan desertas tantas licitacións que se fan ao Concello, ou non se executan? Do Punto Limpo presentouse 2 veces e quedou deserta. A mellora de abastecemento non se executou. A carpa, esa carpa que se solicitou para actos que fixera o Concello, foi licitada, foi adxudicada, logo a empresa que a levou desestimouna, deixouna, volveu a solicitar e volveu a quedar deserta a nova licitación. Entón, supoñome que desde o Concello se fará alguna pregunta de por que quedan desertas estas licitacións tantas veces, non? Que pasa aí? E relacionada con este, se esa persona que se lle puxo unha sanción, ese licitador que foi, digamos, o que se lle contratou, non? Porque foi a mellor oferta que se lle contratou, esta carpa que logo despois a deixou, puxo-se unha sanción, creo que de 1.500 euros, creo que foi, non? E pregunto se se apagou ou non apagou. Vale. Outra pregunta, como foi rexeitada a moción sobre a mina, a pregunta que fago é, o grupo do goberno ten capacidade para poder presentar recurso, entón eu pregunto se o grupo do goberno vai a facer como tal. Pero cal é a pregunta? Se o grupo do goberno vai a facer recurso contra a declaración de plan industrial estratégico, non se leu adiante a moción, pero o goberno como tal se o pode facer. E outra pregunta que non é de cachondeo é por que non se contestan as preguntas cando se fan unha a unha e se espera a facelas todas e contestar a todas xuntas? E logo teño un robo, teño que facelo despois? Podo facelo despois ou teño que facelo? Non, fagas. Fago agora? Sí. Pois sabe cal é o robo? Que por favor se contesten as preguntas cando se van facendo unha a unha. Eu creo que en aras a transparencia, non, digamos, incluso en que non teñen debate, eu creo que isto de entrar forma parte do que é a parte de control do goberno, e creo que a parte do control do goberno é, fago unha pregunta, contestasme, e un mínimo de réplica para que quepa aclarar, para, digamos, en aras a democracia, a transparencia, creo que non viría mal. Esas son as preguntas e os robos. Vale. Vamos a ver, respecto... Perdón, a primeira? Claro, isto pasa por non contestalas cando se fan, claro. Claro. Para cando a execución da obra de Prevediños? Sí, vale. A ver, a obra de Prevediños erramos un retraso, lóxicamente, porque vendo o ano 21, porque nos atopamos con que faltaba, ten unha afectación dun elemento arqueolóxico, estaban sin facer, encontrámonos sin facer os traballos pertinentes e a documentación técnica pertinente e solicitada a autorización pertinente a patrimonio. Entonces, bueno, pois ou facer unha serie de traballos arqueolóxicos e que, por ese motivo, pois está sin executar. Respecto ao cruceiro de Calvos, douse de traslado á asesoría xurídica para que faga a pertinente reclamación para a reposición dos danos e reparación do cruceiro. Respecto da pregunta 4, pois esa factura dese importe pois procede dunha asesoría xurídica que recibimos pois xa do goberno anterior e que temos previsto pois revisar
revisar a prestación dese servicio e, de ser necesario, determinar estrictamente cales son os términos necesarios en que se debe prestar ese servicio e logo contratalo conforme á lei. A pregunta 5 relativa aos procedementos de contratación que quedan desertos, pois entendemos que hai varios motivos. Un deles, por exemplo, que non mencionou, que é do punto limpo da suministración de contedores, entendemos que o prezo non permitía a concurrencia. De feito, fixose unha revisión de prezos e foi adxudicada. Respecto das carpas, é unha situación curiosa, porque se presentaron 2 licitadores, foi adxudicada a un, o término era por prezo, e foi adxudicada a un que efectivamente renunciou e fixose, lóxicamente, impúxose a pertinente sanción, non, sanción. Bueno, sanción non é exactamente, Penalidade, exactamente, gracias. E respecto ao que é a obra civil do punto limpo, porque o punto limpo está executando por fases e porque van así contemplado, está así previsto, está así contemplado na subvención, respecto ao que é o proxecto en sí de obra civil, pois quedou deserto e, bueno, temos que estudiar cos servicios técnicos pois se é cuestión de prezos ou hai outras dificultades no proxecto para a súa execución, motivo polo que quedase deserto. Tamén hai que relativizar esa cuestión dos procedementos desertos. Quedan procedementos desertos porque hai licitacións. Sí, non é broma, non toma broma. Quedan procedementos desertos porque hai licitacións, porque seguramente se licitaron nestes últimos 6 meses servizos que hasta ahora nunca se licitaran e outros pois que hai máis carga de licitación nestes 6 meses que nos 4 anos precedentes. E respecto á pregunta 6, a resposta é sí. Respecto á pregunta 7, o regulamento di que as preguntas que se formulan neste pleno se responderán no pleno seguinte. Co cal, se este alcalde lle resposta neste mesmo pleno, incluso cando o regulamento lle di que se responderán no pleno seguinte, pois pode contestalas no pleno seguinte. Non ten a obriga de contestalas no pleno seguinte. Pode contestar. Perfecto. Pois iso é o que di o regulamento, que pode contestar no pleno seguinte. Co cal, xa van que as preguntas respostadas para a casa no propio pleno. Gracias, levantamos a sesión.